A todas e benvidos a un novo programa da Lingua na Sociedade. Hoxe imos abordar o tema do uso da lingua galega na música que actualmente produce e escoita a mocidade galega. O rock, o bravú e diversas experiencias de punk rock cantadas en galego deron paso, nos últimos anos, a novos estilos e sensibilidades onde a lingua galega segue sendo a lingua de uso normal para construir as novas propostas estéticas no rock, no pop, no hip hop unhas fusións que chegan ao público xuvenil con calidade, variedade e propostas arriscadas e orixinais. As novas tecnoloxías, a chegada de internet ou o abaratamento dos programas e ordenadores deron lugar a un cambio no xeito de crear e difundir a música galega actual. Estas vantaxes tecnolóxicas, sumadas ás inquedanzas musicais da nosa mocidade, fixeron agromar nos últimos anos un movemento musical en galego de significativa importancia, que, se ben, aínda non ten a divulgación que merecen os medios de comunicación da nosa comunidade autónoma, atopa cada vez máis seguidores dentro e fora das nosas fronteiras. Para saber un pouco máis sobre a situación da música en galego, estivemos cos grupos Ken Pallou, La Matumbá e The Omens, e participamos na charla coloquio do Percebe Son, o foro musical organizado polo Instituto de Educación Secundaria Audiovisual de Vigo. Vexamos a reportaxe.